Moi boas, benvidos a Orixe e Calidade. No programa de hoxe consultaremos cun técnico de campo como rematou o proceso de floración. Tamén falaremos sobre a tramitación de altas e baixas de viticultores no Consello Regulador da DO Rías Baixas ou de premios internacionais recibidos por elaboracións desta denominación. Queden connosco, comezamos. Cuando estamos solos. Cuando nos juntamos. Cuando gana nuestro equipo. Cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira. Fertimón recomenda Electis, un fungicida cun modo de acción único. Electis entra polas ceras das follas e acios protexéndoos dos ataques do mildeu. Electis entra por onde os demais non poden. E Arius, o antioidio froito da innovación. Arius forma unha atmósfera de vapor reabsorbente protexendo as follas e acios de maneira persistente. Electis e Arius, a tecnoloxía e a innovación posta ao servizo do viticultor. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Pergado, o mildio protector. Pergado é un fungicida cunha nova forma de actuación que protexe o viñedo dos ataques do mildeu. Pergado é un produto preventivo que é rapidamente fixado ás ceras das follas e uvas, evitando ser lavado pola chuvia e protexendo os crecementos posteriores. Pergado actúa especialmente no acio, onde se fixa para dar unha protección duradeira fronte ao mildeu. Pergado, man de santo para a viña, un demo para o mildeu. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Se hai unha palabra que define este ano o proceso de floración en Rías Baixas, en concreto na subzona do Salnés, é irregularidade. Primeiro, unha brusca baixada de temperaturas freou o estadio cando apenas comezaba a arrancar, e logo as chuvias puxeron un novo atranco. O anticiclón da última semana e as elevadísimas temperaturas deron un impulso espectacular ás plantas, que puideron culminar xa a floración. O resultado, algún corremento de flor e problemas en callado. Despois de temperaturas tan baixas e tanta humidade no solo, pois, bueno, ahora con este calor a planta desarrollou moi ben, era un pouco que nos facía falta despois dunha floración moi irregular, na cal, pois, oye, hubo corremento de flor e algo bueno, un mal callado. Pois, bueno, aquelas parcelas que sí que conseguiron florecer ben e callar, pois, bueno, o seu desenvolvemento foi moi bo. Incluso ahora xa podemos encontrar parcelas, pois, bueno, con gran tamaño case guisante, non é o habitual, ahora mismo podemos falar que terán un tamaño medio estilo perdigón, máis ou menos, pero bueno, de forma general moi ben todo. Aínda é cedo para facer estimacións de posibles perdas en colleita, pero o que sí se pode determinar é que esta campaña haberá parcelas con rendementos moi desiguais. Tuvemos perdas, por decir, un pouco importantes en canto a corremento, pero bueno, supoño que un pouco a tónica xeral deste ano vai ser a desigualdade. Temos parcelas que prácticamente pois callaron o 100% sen problema ningún, é dicir, que poderemos ter nestas parcelas rendementos moi altos, en cambio noutras pois sí que hubo mermas de incluso eu creo que superiores ao 50%. Claro, saber realmente isto no global que porcentaxe vai supoñer aínda moi pronto. Esta última semana de temperaturas elevadas e práctica ausencia de humidade mantivo o mildiu freado, pero as previsións agoiran de novo a chegada de chubascos e a baixada de termómetros, co que os viticultores que están culminando os prazos de aplicación de tratamento deben estar atentos por se deben actuar de contado ou poden dilatar algo máis o pase de materia activa. Estamos un pouco a expectativa porque esas previsións a medio plazo non son moi fiables. Claro, agora os nosos viticultores, boa parte deles pois xa lle fai máis de 6, 7, 8 días que deron o último tratamento, entonces, bueno, estamos un pouco aí todos esperando a ver que clima, bueno, que se vai ver choivas ou non este fin de semana, para a semana que ven. Un pouco ahora importante eso, estar pendiente destas previsións, tendo en conta que, bueno, que ahora mismo a uva xa está formada, non é tan sensible o mildiu como fai unhas semanas, pero bueno, sí que aínda pode haber infeccións, está claro. Pouco diferenciar estes viticultores nos que teñan as parcelas completamente limpas, que non tuven ningún problema de mildiu este ano, pois sempre van a poder arriscar un pouquiño máis. Aqueles outros pois, que, bueno, que arrastran pois infeccións de atrás, ese sí que non lle recomendaría arriscar nada, e tan pronto se vexa que se confirme que vai haber chuvias, tratar antes. E bueno, aqueles viticultores que non, que teñan a parcela en perfectas condicións, pois bueno, unha vez pasados os 10 días dende o último tratamento, pois eu tampouco non correría grandes riscos. Atención tamén en próximos días ao oidio, porque entramos na etapa de infección por este fungo. Podes aproveitar e cando se faga o seguinte tratamento para o mildiu, pois, bueno, dar algún tipo de antioidio. Eu personalmente pois, recomendaría algún tipo de antioidio sistémico penetrante, que sempre van ser un pouco máis eficaces e sobre todo se se confirma as choivas da semana que ven, pois van a aguantar mellor o lavado. Importante tamén de cara a estas aplicacións contra o mildiu e o oidio que os acios estean ben aireados e despexados para poder recibir tamén mellor o tratamento. Realizar, por tanto, labores de desnetado, fundamental nestes intres. Naquelas parcelas que remataron floración e xa temos, pois, oye, vallas ese tamaño perdigón ou un poquiño máis, xa se poden empezar a facer os labores de desnetado e desfollado, sobre todo de cara a estas aplicacións para o oidio é moi importante que estean o que os racimos aireados, porque, bueno, o que a humidade na viña, pois, é un dos factores que máis favorece, non?, o desenvolvemento deste fungo, entonces, bueno, sí que se poden a levar a cabo pois, este tipo de labores. Para despuntar, para min personalmente, aínda un poquiño pronto. Neste momento tan crítico da vide, é conveniente protexer o viñedo contra ataques de mildeu e oidio cun fungicida persistente que actúe contra as dúas enfermidades e non dañe a floración. Debemos estar atentos tamén á polilla do acio, controlando o seu voo para un posible tratamento. É un consello de Syngenta. Máis información na nosa web. O Consello Regulador de Rías Baixas vén de remitir unha comunicación a todos aqueles viticultores inscritos no seu censo que levan máis de 5 anos sen vender uva ao abeiro da denominación. A medida aparece contemplada no novo regulamento de Rías Baixas e a DO decidiu aplicala no proceso de actualización de censos. A baixa non implica perder dereito ningún sobre a plantación, só se deixa de figurar como produtor para Rías Baixas. O trámite baséase na idea de que a pertenza ao Consello é voluntaria. Adscribirse supón asumir o compromiso de cumprir coas exixencias do prego de condicións do ente. A cambio, as vantaxes de estar respaldado por unha marca de calidade. Das una ventaja fundamental, ¿no? Que es que te estás añadiendo a una marca. O sea, es un producto que tú lo haces bien, crees en él y además hay una marca que ya tiene una imagen a nivel mundial, además, hoy en día, y tú te estás acogiendo a esa marca. Desde ese primer momento, tu producto no vale lo mismo que el de un vecino que no quiera acogerse a la marca. Ahora, ¿qué te lleva? Pues a realmente preocuparte de tener todo bien, de tener tu situación regular en todos los sentidos, quizás más esfuerzo que a otra persona que no esté siendo supervisada de la misma manera, pero es un compromiso al cual adquieres tú, pero que tiene que darte ese beneficio. Ese es el primero. El segundo es de por lo menos un cierto asociacionismo, el que no deja de ser la denominación una agrupación de personas, intereses y empresas, cuyo vínculo es el mismo y que dentro de lo que cabe siempre te pueden dar un cierto apoyo, por lo menos a nivel información desde el Consello, aunque lo estamos intentando, sabemos que nos faltan muchas cosas que hacer, sobre todo con viticultores y viñedos. El problema al final es el problema inherente de la estructura de la tierra y de Galicia, somos muchos, con muy pequeñas parcelas, y llegar como nos gustaría llegar a todos para poder prestar determinados servicios, pues de momento nos es imposible, pero sí que tenemos claro que debemos seguir caminando en él. Non basta con asumir o compromiso, hai que cumprilo. O Consello aspira a que sexa o viticultor o que actúe con responsabilidade na súa xestión, pero aínda así os viñedos adscritos a Rías Baixas deberán pasar controis periódicos para comprobar que se axustan ás exixencias do Consello Regulador e o contido do prego de condicións que os viticultores asumen como propio ao entrar no ente. En la auditoría de viñedos realmente lo que vas a comprobar son los requisitos que marca el pliego. El pliego es como la norma básica de lo que debe cumplir tanto un viñedo como una bodega, de lo que además es un pliego que Que está pendiente o está a punto de aprobarse en Europa, que es una obligación que hemos tenido todas las denominaciones de España. Estes controis realízanse ano a ano seleccionando as parcelas de xeito aleatorio. Lo único que se va a comprobar tanto en la bodega como en el viticultor es ese cumplimiento de requisitos, que al final son muy básicos y muy lógicos. Lo principal, que el viñedo, cuando vamos a hacer una auditoría, es ver que el viñedo realmente está, que está donde se dice, o sea, que toda la documentación cumple, que tiene la edad que se corresponde con la solicitud de lo que se presentó, que tiene las variedades adecuadas a las de la denominación y que cumple algunos otros parámetros técnicos de densidad, marcos de plantación, correspondientes a los que marca el pliego. Entre os erros ou incoherencias máis habituais que se localizan, eivas nas dimensións de parcelas, especialmente en zonas que foron froito dunha concentración parcelaria. Normalmente, ¿qué lleva consigo una auditoría tanto en viñedos y bodegas? Pues al final es detectar errores. Y en el caso de que haya un error, pues todo es, dentro de la normativa todo se llama subsanación, al final es la corrección de esos errores. ¿Y qué supone? Pues que el viticultor, si tiene algún error, sobre todo en cuanto a superficies, ubicaciones o actualización de datos, es lo que se le viene a decir: "Mire, tiene usted que actualizar los datos". Ese compromiso que tenía que haber voluntario de facilitar las cosas más voluntariamente y revisando en casa todos esos documentos que se corresponden con realidad, porque nosotros siempre revertimos toda esa documentación a los viticultores, pues la estamos propiciando nosotros un poco más. De terse arrincado viñedos ou feito unha nova plantación inmediatamente despois de comunicalo na oficina comarcal agraria, haino que actualizar no Consello Regulador. Unha vez realizado o control, o auditor emite un informe que se lle comunica ao viticultor. De terse atopado algún erro, conmínase o produtor a que resolva o problema dentro dun prazo marcado polo Consello. De existiren dúbidas, pode acudir ao Pazo de Mugartegui para aclaralas. En ese punto es donde nosotros, salvo que haya una comunicación por parte del viticultor, somos inflexibles. Hay que cumplir el plazo que le damos, que normalmente son sobrados, y si no, además ellos, si necesitaran tener más tiempo o tuvieran dudas, pueden acercarse por aquí o pueden solicitar una prórroga, como así porque sabemos que a veces pues arreglar la documentación en el caso de las tierras tiene cierta dificultad o entraña dificultad, sobre todo aquí en Galicia. Todos estes datos, tanto os informes das auditorías como da documentación relativa ás súas parcelas, atópanse arquivados nun rexistro no Consello Regulador. Todas las plantaciones que se llevan haciendo, sobre todo desde los años 90 aquí, todo está documentado. Hay unos permisos de plantación que detrás tenían unas facturas de unos viveristas, todo está documentado y bien. O sea que sí que hay pruebas de las variedades que hay. Normalmente eso no es el problema, la variedad, y más en una zona como la nuestra, donde mayoritariamente es una variedad o una serie de variedades y que sí que está así documentado. Los problemas vienen más sobre las superficies, cómo se han dividido, a veces lo que decía, problemas de divisiones en las herencias de las familias, en ese tipo de son los problemas. O cuando ha habido zonas donde ha habido actuaciones de concentración parcelaria y toda la estructura ha cambiado, ahí es donde se complican un poquito las cosas. Si no, realmente no es un trámite tan complicado. No caso de que algún produtor desexe coñecer o estado do seu expediente, pode achegarse ata a entidade o Pazo de Mugartegui e solicitar a súa consulta. Nosotros, de todas formas, todos los años informamos a los viticultores de qué es lo que tienen registrado. Todos los años, en el mes de agosto, enviamos a todos los viticultores precisamente una carta donde le indicamos cuáles son los viñedos que tiene registrados en el Consello, que son los que le permitirán la venta de uva con unos determinados cupos, que es como se les conoce. Aprovechamos también para indicarles todas las normas de vendimia y, de hecho, en esa carta y en ese documento ya se les advierte que ellos, mientras no digan lo contrario, están dando conformidad a ese documento, a que esos datos estén bien. Por eso yo quizá advierto que lo principal es un día, con un poquito de paciencia, siempre revisar que tengo todo bien y, si no, personarse aquí, que es la manera, digamos, más lógica y más fácil de desarrollar el trabajo, que seas tú el que voluntariamente viene aquí, que nosotros te echamos una mano de si hay que corregir algo, dónde tienes que dirigirte o cómo lo tienes que hacer y corregirlo. Todos estes datos concéntranse tamén na tarxeta de viticultor que o Consello entrega ao produtor cando se inscribe en Rías Baixas e que toma protagonismo na época de vendima. Ata o de agora, os veedores encargábanse do seu control en colleita. Dende o ano pasado, dase máis autonomía a viticultores e adegueiros. Van a incidir más en labores propias de auditoría, de identificación de que se cumplen los requisitos entre la uva que procede de las parcelas y las bodegas y que todo eso diariamente cumple, en un control más al azar y no estando el 100% del día en las bodegas. Esos son los cambios en los que estamos. Ya hicimos una experiencia piloto el año pasado que funcionó muy bien, que las propias bodegas y viticultores se les encuestó e incluso lo han percibido como muy bueno y muy positivo. Este año aún vamos a incorporar más bodegas a ese sistema y, si sigue funcionando bien, nuestra idea es llevarlo a cabo, lo cual no quiere decir que perdamos un sistema de control, para nada, lo estamos enfocando de otra manera que al revés, creemos que va a entrar en más profundidad, va a entrar en más profundidad en el cruce de datos, de asegurar la trazabilidad, hecho fundamental entre la uva que procede de una parcela y cómo llega a su destino a una bodega en el propio momento de vendimia, y es un sistema realmente de tecnología más moderna o de un sistema, digamos, más acorde con lo que son los sistemas de calidad hoy en día. A auditoría non é máis que unha comprobación. O horizonte cara ao que se está a orientar o Consello Regulador é promover a autonomía dos viticultores, que sexan eles os que se responsabilicen de comprobar que teñen todos os documentos en regra e comunicar os posibles cambios ao ente regulador para manter así o seu expediente ao día. Como en todas las sociedades, hay gente que admite mejor o peor las cosas. Quizá es un tema más de concepto, porque durante muchos años determinados trámites administrativos casi parecía que era obligación más de la administración el desarrollarlos. Y la realidad de los dos últimos años, no solo aquí en la viticultura, sino yo creo que en todo, es que es al revés, ¿no? O sea, toda la legislación ha ido porque nosotros, como europeos de a pie, somos los responsables de nuestros actos, de nuestras actividades empresariales y somos los que tenemos que arreglar nuestros asuntos. Ese es un poco el cambio de concepto, a veces es un poco más un tema generacional. Pero yo creo que la gente que viene también con ciertas reticencias, en el momento que se sientan a hablar, y como todos somos personas, sí que hay una participación muy colaborativa por parte de la gente, a la cual yo desde aquí también les pido un poco también de paciencia y reflexión en todos estos temas. Trabajar con los documentos no nos gusta a casi nadie, yo creo que a veces incluso sería mejor que intenten aconsejarse por profesionales que están habituados a hacer estos trámites y que a veces es una de las mejores soluciones, y si no, nosotros mismos les podemos ayudar en lo que podamos. Dentro de que llevamos un montón de años con muchos problemas en esa estructura de la tierra y en la documentación. Todos sabemos cómo se dividían las herencias en nuestra zona, todos los problemas que llevaron a cabo, que se propiciaron con todo eso, con herencias que aún no están ni escrituradas. Claro, hay una amalgama de problemas que yo entiendo que son los que también dejan cierto poso en estas situaciones y han complicado todo un poquito en nuestra zona. Pero yo creo que con ganas y un poquito de esfuerzo todos podemos dejar las cosas bastante mejor que las que hemos recibido. Claro, porque se me ocurre, esto ya es curiosidad personal, pero demostrar la parcela que tienes, la superficie, es relativamente sencillo porque, bueno, puedes tener un documento de propiedad, etcétera. Pero ¿cómo demuestras que la cepa que tienes ahí es de variedad? Un escumoso Rías Baixas colouse este ano entre as elaboracións máis excelentes do concurso Les Citadelles du Vin, celebrado en Francia. Trátase do Burbullas do Atlántico Brut Nature 2012, de Adega Seidosela. 2012. Nos sentimos moi orgullosos porque digamos que no país das burbullas, que é Francia, en Burdeos nos deron unha medalla de ouro. E ademais é moi importante porque de todos os espumosos que concursaron, pois solamente hubo dúas medallas de ouro, a un champán francés e o burbullas noso Brut Nature. O Burbullas do Atlántico Brut Nature 2012 é un escumoso 100% albariño elaborado con uvas cultivadas na subzona do Condado do Tea. A súa produción está limitada este ano a 30.000 botellas, de aí que as canles de comercialización se reduzan a viñotecas e tendas especializadas. Adega Seidosela foi unha das primeiras empresas de Rías Baixas que se aventurou no campo dos escumosos e, con varios premios xa no peto, comezan a abrir camiño. A elaboración do viño simplemente, o sea, facer unha selección na viña, que iso é moi importante para que a uva teña un pouco máis de acidez e menos grado, e despois, unha vez que se selecciona, fermentar unha segunda a fermentación que se fai en depósito, está sobre as súas lías uns meses, e despois o único que se fai é meter na segunda botella, o sea, meter o viño tranquilo xa na botella, simplemente con levaduras neutras para que non aporte ningún sabor, ningún aroma e para que teña a segunda fermentación. E despois está 9 meses en rima hasta que se fai o degüelle. O concurso Les Citadelles du Vin é un certame de gran prestixio internacional, no que participan máis de 50 catadores de alto nivel e no que se avaliaron máis de 1.200 mostras de elaboracións de preto de 30 países. Organizado no marco do Salón Vinexpo, recibir un premio nel convértese nun escaparate de prestixio. A satisfacción que supón recoñecer, o albariño xa é reconocido, pero que unha variedade autóctona nosa que se recoñezca a nivel mundial con un bo espumoso, con un espumoso de calidade, pois é unha satisfacción enorme. Fertimón, en colaboración con Feromón, unha empresa pioneira no desenvolvemento de produtos de síntese natural, presentan a última innovación pro control da yesca na viña. Azamín Yescolp, o único produto para utilizar en mestura cos tratamentos convencionais para a prevención, cura e erradicación do fungo da yesca. Se a yesca é un problema, cámbiao por Azamín Yescolp. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. O Consello Regulador da Denominación de Orixe Rías Baixas cualifica como moi boa a colleita do 2013. O ditame do Pleno deuse a coñecer en Santander durante a presentación ao sector profesional da cidade dos viños da última anada. Segundo explicaron presidente e secretario do Consello Regulador, a vendima 2013 de Rías Baixas foi a segunda máis abondosa dos últimos 26 anos de historia da DO, con case 34 millóns de kilos de uva recollidos. Actualmente, o órgano de control e certificación da denominación leva certificada máis da metade desta colleita, uns 7.800.000 litros de viño desde que se iniciaron os traballos o 19 de maio. Rías Baixas é hoxe por hoxe a DO máis grande de Galicia, con máis de 6.700 viticultores, 180 adegas e máis de 4.000 hectáreas de viñedos repartidas en 23.000 parcelas. O Ministerio de Sanidade estaría disposto a negociar modificacións no borrador da Lei de Prevención do Consumo de Alcohol por Menores e ceder ás reivindicacións do sector do viño, ou cando menos que saia co maior consenso posible. O borrador pon o viño e a cervexa ao mesmo nivel que bebidas de máis de 1,2 graus de alcohol, como xenebra ou whisky, de xeito que estarían sometidos ás mesmas restricións en publicidade e etiquetado. Segundo un comunicado da Federación Española do Viño, trátase de medidas desproporcionadas que atentan contra a liberdade dos adultos que consumen viño de xeito moderado. Ademais, argumenta o sector adegueiro que é contraditorio tratar así o viño neste borrador, mentres a Lei da Viña e o Viño considera o produto un alimento e recoñece a posibilidade de promover o seu consumo responsable. O Museo do Viño ten aberto xa o prazo de matrícula para anotarse no curso de cata de viños, que este ano se centra de novo nos albariños de Rías Baixas. Ofértanse 20 prazas. As clases impartiránse no museo entre o 22 e o 23 de xullo, en horario de 5 a 8:30 da tarde. Un enólogo especialista ensinará aos asistentes como percibir os diferentes matices de elaboracións tintas e brancas, da DO Rías Baixas e doutras galegas. O curso contará tamén con leccións teóricas sobre produción vinícola de os españolas e normas de cata. A adega Pazo de Señoráns acolleu na última semana a visita dos profesionais que participaron no Summer Seminar 2014, unhas xornadas de traballo que se desenvolveron en Galicia sobre os itinerarios culturais de Europa, e no marco dos actos do oitavo centenario da peregrinación de San Francisco de Asís a Santiago. Entre os itinerarios europeos nos que se integra a nosa comunidade está o Itervitis, de aí o desplazamento dos participantes a esta denominación. A visita consistiu nun percorrido pola adega, onde coñeceron as características dos viños con denominación de orixe Rías Baixas. Moitas grazas un día máis por ternos acompañado. Rematamos por hoxe o noso programa, pero lembren que volvemos o vindeiro xoves. Ata entón, pasen moi boa semana. Pergado, o mildio protector. Pergado é un funxicida cunha nova forma de actuación que protexe o viñedo dos ataques do mildeu. Pergado é un produto preventivo que é rapidamente fixado ás ceras das follas e uvas, evitando ser lavado pola chuvia e protexendo os crecementos posteriores. Pergado actúa especialmente no acio, onde se fixa para dar unha protección duradeira fronte ao mildeu. Pergado, man de santo para a viña, un demo para o mildeu. É un produto Syngenta. Máis información na nosa web. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Fertimón, en colaboración con IQV, o fabricante máis importante de fungicidas en base a cobre, pon a súa disposición Cupertine Super. Cupertine Super para o control do mildeu na viña. Curte o racimo facendo unha barreira física que evita a entrada da podredume. Cupertine Super, o sulfato de cobre que non se lava. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. Cuando estamos solos. Cuando nos juntamos. Cuando gana nuestro equipo. Cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira.